O Auditorio Ribeirense foi o escenario esta mañá do acto de clausura do programa formativo Coworking Interrimos, Emprendemento e Música de Raíz, que se veu desenvolvendo dende o pasado mes de novembro, baixo a organización da Fundación Paideia, a Asociación de Loa e a Escola de Organización Industrial. Na proposta participaron uns 20 proxectos musicais de diferentes localidades galegas, que grazas a esta oportunidade tiveron tempo de formarse con sesións presenciais, online e titorías individuais con profesionais do sector. Durante 5 ou 6 meses, con una selección de 18 artistas de música de raíz galegos y galegas, se han estado dando unas formaciones para que sus proyectos sean más sostenibles. ¿Qué quiere decir esto? Que el músico se dedica a componer, se dedica a tocar, se dedica a preparar sus directos o su repertorio, sus discos, pero las competencias para que ese proyecto sea mejor ubicado en el mercado, pues muchas veces no las tienen. Quiero decir, en el área legal, derechos de autor, propiedad intelectual, cómo lanzo mi EP, cómo lo distribuyo, cómo lo monetizo mucho mejor, cómo hago el estilismo, un dossier de fotografía, es decir, tener un proyecto mucho más armado con el asesoramiento de profesionales de la industria musical que llevan ya una experiencia enorme y se intercambia ese bagaje y esa sabiduría a los nuevos artistas. Dende o Concello de Ribeira destacaron a importancia de poder acoller hoxe esta xornada de clausura, unha oportunidade única para poder disfrutar da creatividade e o talento musical emerxente en Galicia. Para nós é un honor e estamos totalmente agradecidos á Fundación Paideia por traer aquí o Interritmos, porque é un festival, unha mezcla de tutoría e á vez de música e de poñer en valor a cultura tanto local como de atraer a cultura andaluza, porque fan unha mezcla entre artistas que nos parece moi interesante. Levábamos tempo traballando con eles a través de Deloa, do GDR da nosa zona, e conseguimos que viñeran aquí, estamos orgullosísimos e para nós é un placer. Entre as actividades programadas para a clausura, se cadra unha das máis destacadas foi a emisión en directo do programa de radio Hoy Empieza Todo, en Radio 3, no que se presentou o tema grupal gravado por todos os artistas participantes na formación, no que tamén colaborou o cantante Toñito de Poi. O programa contou tamén coas actuacións de Ferla Mejía, Catuxa Salón, Tanxugueiras ou Triángulo de Amor Bizarro, entre outros convidados especiais.